lo más importante es urgente, porque además se hizo, pero no se hizo bien. Yo no soy. ¿Y vais a pintar la cara de naranja? ¿O no? A ver, más fuerte. Bien, venga, más fuerte. Venga. Mandadle besitos. Besitos así por el aire, así. Adiós. Besitos. Mandadle. Mira, bueno, aquí hay ascensor para subir, ¿vale? Nosotros hoy no. Te aportaban primero, pero no por lo que traes como el Si estoy yo aquí para allá, como yo me claro. Adiós, señorita. Tampoco no se puede hacer lo que uno depende. Sería lo ideal, pero es que claro, todas las escuelas. Cuidado. Hay que tener cuidado, a ver. ¿Seguro? ¡Bien! Estaba ahí la castaña. Estaba ahí. Un gran placer para min visitar hoxe este Concello de Ferrol e esta Escola Infantil virse de Chamorro para ratificar o compromiso da Xunta de Galicia con este Concello e tamén ratificar o compromiso da Xunta de Galicia con todas as familias. Un compromiso do Goberno galego que non solamente é verbal, senón que se escribe cada ano nos orzamentos xerais da Xunta de Galicia. Uns orzamentos xerais que onte mesmo ven de ratificar o Consello de Goberno e que serán remitidos e presentados no Parlamento de Galicia. Uns orzamentos que contemplan unha inversión total de 11.627 millóns de euros que están destinados a dous obxectivos. Por un lado, continuar avanzando na reactivación económica de Galicia, neste momento que xa nos estamos aproximando a este final da pandemia sanitaria, e, por outro lado, continuar apoiando a todas as familias de Galicia. Apoiando as familias de Galicia tamén a través dos orzamentos do Goberno galego que prevén unha inversión total na Consellería de Política Social de 927 millóns de euros, un 3,6% máis que o ano 2021. Nestes orzamentos do Goberno galego e na Consellería de Política Social está contemplada unha medida histórica, unha medida de referencia que pon unha vez máis a Galicia por diante de outras comunidades autónomas no que respecta o apoio á familia. O presidente da Xunta de Galicia, o presidente Feijóo, ven de anunciar outro día no debate de Estado de Autonomía unha medida histórica, como é a gratuidade na educación infantil de 0 a 3 anos para todas as familias galegas. Galicia será referencia a nivel nacional na gratuidade para os segundos fillos e sucesivos e a partires do vindeiro curso tamén será gratuita a educación infantil de 0 a 3 anos para todos os nenos galegos. Falo de todos os nenos das escolas infantís públicas autonómicas, das escolas infantís privadas, das escolas infantís de iniciativa social e tamén de todas as escolas infantís municipais. En total son 20.000 nenos os que se beneficiarán en Galicia desta medida cunha inversión de máis de 30 millóns de euros. O que respecta a este Concello de Ferrol, serán aproximadamente 1.000 nenos os que se beneficiarán desta medida cunha inversión por curso de 1,5 millóns de euros. Ferrol será unha das cidades máis beneficiadas nos orzamentos da Xunta de Galicia. 30,6 millóns de euros que destinará o Goberno galego no vindeiro ano 2022 para esta cidade. Queremos continuar apoiando as familias de todo tipo, as familias que están en risco de exclusión social, aos nosos pequenos e aos seus pais, tamén a todas as persoas con discapacidade e tamén continuando reformando, transformando e mellorando todas as infraestructuras sociais que hai en esta cidade. Para iso vamos a facer unha inversión de aproximadamente 4 millóns de euros para continuar transformando a residencia de maiores de Caranza, continuar transformando o centro de menores e tamén continuar mellorando as instalacións desta escola infantil que visitamos hoxe. En definitiva, a Xunta de Galicia quere a Ferrol e a Xunta de Galicia quere continuar apoiando a todas as familias deste concello.